a miña experiencia dime que ser libre pensadora, que a min chamaronme unha vez como de forma despectiva, cada día foi sendo algo moito máis castigado. Eu vivo así, non? A miña exclusión simbólica, social, non? Ese acabar sendo unha señora random de pacotilla, unha señora curuxa, e todo iso, que en xeral, non quero que me relacionen contigo, eu todo isto vivín. Fala moito, de totalitarismo, fala moito de por que as ideas totalitarias triunfan, porque ás veces ti dentro do teu campo tamén és totalitaria. Ti tamén dis: "No, isto é así, porque si, porque eu estou acreditada para dicir que isto é así". E isto é un pensamento moi dictatorial. E fai falta humildade. Humildade sería o que Hannah Arendt nos diría, non? Cando nos permitimos pensar e expresar iso, sabendo que non imos dicir algo, que sexa 100% verdade. E tamén gústame moito, que mo teñen dito moitas veces, é que sempre fas preguntas incómodas. Mais eu as preguntas que lanzo son as preguntas que me fago eu. Eu cando a pregunta máxima que eu me fago sempre é: cal é a miña posición dentro deste conflicto? E din que non é humilde chamarse humilde, pero indan que eu moitas veces non o vin como humildade, nun exercicio de autoanálise que fixen nos últimos meses, efectivamente é humildade. Pero non unha humildade falsa, porque é unha humildade que nace do amor propio e do autorrecoñecemento de que eu podo pensar e podo dicir o que penso. E aí hai autorrecoñecemento. E a humildade está en que ao mellor digo unha tontería, pero esta tontería quero dicir. Esa era unha tontería, pois non pasa nada, era unha tontería. Eu vou seguir pensando. E ás veces chego a grandes conclusións. Algo que nos diría tamén Hannah Arendt, ela non o dixo así, pero esta é a miña interpretación. Se a historia se conta en retrospectiva, para nós, temos que describir en retrospectiva as cousas que nos pasan, as cousas que pasan, e o noso papel dentro desas cousas. E isto é ética. A ética non é facer o correcto, porque é así que alguén o dixo. A ética é cando ti te preguntas, te atopas ca túa conciencia, te preguntas a ti mesma: que papel xoguei eu en todo isto? É como quero seguir situándome dentro deste conflicto. Mais a ética hoxe, eu isto podo dicilo desde a vivencia, a ética hoxe é a túa condena á exclusión, a esa soidade, que nunca estás soa, ou si, a veces pasas períodos nos que tes que soster unha soidade que doi. Ás veces vincúlaste con persoas en momentos puntuais que baten ca túa ética. No proceso de sacalas da túa vida ou aceptar a exclusión que che impoñen e non adaptarte a iso, pois pasas períodos nos que a soidade morde máis, non? Rabúñate. E iso é ética. Soster iso é ética. Preguntarte e decidir quen ti queres ser aí. É unha humildade
supoño que a única humildade que é humildade de verdade, que é aquela que nace do autorrecoñecemento. Si, eu recoñézome. E ao recoñecerme valiosa e con capacidade de pensar na vida, porque son un ser humano, tamén recoñezo que podo errar e non pasa nada. Iso para min definiría ben a humildade de pensamento.